contoume esa historia, pero contoume que entonces eu ainda non leera ese libro, que cando o pai foi, o abuelo do rapaz, o pai do home, foi ali a Ferrol a buscar as cousas del, a guerreira tiña acribillado de balas. Aquí lo pasa. E falando un día cunha curmán miña moito maior que eu, falecida xa tamén xa hai anos, vivía aquí, tiña unha amiga que era, bueno, moi amiga dela, e viñan estar moito aí na casa, eu conocía. Entón, un día falando, contoume esa historia. Sí, sí. E dice, no, es que Marina, el cuñado de Marina, pues lo mataron y tal, en Ferrol. Y coño. Y a ver, foi cantando, dice, y le entregaron al padre después la guerrera con la espalda. Eu sei que dali fuxiron 40 ou 40 e pico, que estaban na cadea, supoño que corrompeu os guardias, claro, pero fora e saliron escopetados. Pero mira, no España, esto no España, estaba, eu buscaba un home de San Paio de Navia que morrera, dicen que na guerra, non? Bueno, un día decíame unha sobrinha, no, morreu na guerra e tal, pero bueno, alá, gracias a Dios, debe estar en el cielo, porque era bo home e tal, vale. E resulta que despois, un día falando con un paisano, que está casado en San Miguel de Oia, pero bastante máis novo, empezo a falar con él porque me conta de que o sogro del, de Coruxo, o tal Gabino, esto era amigo de un tal Gabino que era de San Paio de Navia, hostia, entón xa teño fío, que tamén era Gabino, de San Paio era Gabino Álvarez Carreira, e o outro, entonces contame de que estaban ali, e bueno, en esto empezaron a salir tiros por un lado e por outro, que pasa e tal, e unha bala de rebote este de San Paio de Ulla no ombro, entón, claro, o hospital e tal. E entón este foi despois ao hospital, oi, mira, que pasa isto, joder, que un levantamento. No, pois mira, vi un sargento, truxo unhas botas, cojonudo e tal. Pero este outro, cando chegou, xa cerraron totalmente. Quedaron bloqueados, 1000 homes creo que era ali, e fora. Este estuvo despois preso tamén un lado por outro, porque todos tuveron un xuicio. E o outro, despois de curarse, mandárono para casa un mes de convalescencia. E cando chegou a Ferrol, o día 26 de diciembre do 36, Consello de Guerra Urgentísima, mataron. Xa, rapidamente. Xa, a represión dos marinos foi, en Ferrol foi a base. Este individuo, Carlos Fernández Santander. No, que quero contar unha historia tamén. Eu quería falarvos un pouco do que é, bueno, do que é un pouco rural, que vamos falar de Coruxo, non? E un pouco porque as cousas non son por casualidade, e a Iglesia formou parte, temos moi claro, dunha política de exterminio e logo de control, non? Ali nos en Coruxo temos catalogados 9 mortos, 9 asesinados, e entre asesinados e mortos como consecuencia de, e os acontecimentos desarrollaronse desde o punto de vista da Iglesia do seguinte xeito. Ali estaba o cura que chaman o Leoncio das Crechas, e cando viu a lista, como decían as vellas, hasta que chegaron as listas, depois de que chegaron as listas, ali cambiou todo. O que era o Cendón, o médico de dereitas, deixou de ser retirouse, ainda que lle quedou ese adjetivo aí de asesino, hai que decir que non foi tal, porque entraron outros, entón o famoso Apolinar Viéitez, o sanguinario. Automáticamente, despois en Coruxo, os actos se desarrollaron porque, conjuntamente co sindicato de mariñeiros de Praia América, de San Pedro da Ramallosa, preferiu haber un desembarco das forzas fascistas en Praia América, e o que fixeron foi renunciaron a ele e intentaron entrar por Canido. Entón os da Ramallosa viñeron a Coruxo, onde era o centro cultural, que era o sindicato labrego, que era de credo comunista, e ali colleron unha serie de homes xunto con outros de San Miguel, e o que fixeron foron defender, e como non hubo desembarco, entraron nas fábricas do peixe e se fixeron con armas e logo distribuíron o peixe pola xente necesitada. Bueno, pues todo eso deu lugar a que así en pouco tempo, como pasan estes casos, de repente aparece don José Rivas, que agora temos unha ilustre rúa co seu nome, un cura
que precisamente de Vilameán, de Tomiño, era capellán militar, pois xuntamente con Apolinar Vieites, que era moi amigo do Alcárcel, das conservas de Bouzas, que precisamente era dos que iban a pegar os tiros, porque decía que Montenegro e este xente eran moi cobardes. Entonces este era... Montenegro, Erasmo. Erasmo, sí. Erasmo, era falangista. E este era o que iba con a guardia incluso a pegarlle tiros aos rapaces que estaban no campo de la guardia. Pero aparece este home e este home se convirte nunha peza clave, o cura, porque de repente moitos dos fuxidos, cando sale o bando despois de que non tenía delito de sangre, que se entregase, al final traicionounos, se entregaron moitos deles escapados polo monte, traicionounos, consellos de guerra, etc. Pero sí que é certo que logo formou parte do control, porque como decíamos antes, era un home que a determinados personajes sí que lle firmou a posibilidade de irse a emigración, despois de haber estado na cárcel, e todo está por demostrar que fora por cuestión de diñeiro tamén, pero non, quen iba a pedir o favor a él non era precisamente o represaliado, sino sempre era un familiar que estaba máis chegado a él e lle pedía estes favores, non? Pero o que máis sorprende é que un cura recén chegado durante todo este proceso, cando conseguimos valeirar toda a información das dúas causas, tanto de Nigrán como a de Coruso, na que está metida tamén a de San Miguel, vemos que este cura tamén entrega informes ao xuicio militar. É dicir, un tipo que non conoce de nada a un veciño, porque acaba de chegar, se permite o luxo de firmar pois su buena conducta ou su mala conducta. É dicir, formou parte sempre dese control despois do sistema tamén, non? Bueno, quería comentar isto porque, ao fin e ao cabo, ali sí que se ve cronolóxicamente como paralelamente a que chegou este cura, pois tamén entrou o exército. O primeiro que fixo foi tomar o local sindical, non? E ali foi onde meteron primeiro algúns presos e logo se convertiu no cuartel da Guardia Civil cando o exército marchou, o sea, incluso os espacios máis emblemáticos foron ocupados, non? E por desgracia, pois naquela iglesia medio románica que temos en Coruso ainda sigue aquí a la cruz, claro, pero é unha cousa que non conseguimos, non hai maneira, non hai que tira. Pero bueno, un pouco así para contar, por lo menos no rural, un caso moi práctico de como funcionaba. Bueno, gracias. Que, valeu a pena? Claro. Algo vamos aprendendo uns con outros, non? Claro. Pois nada, ya, gracias. Hasta luego. Temo, falando de don José Parada, padre Comesaña, o padre Comesaña, cando pediu de San Andrés, pediu traslado para Bouzas, era íntimo amigo que nos ofrece a este general Aranda. Entonces trasladólo para Bouzas. Rematada a guerra, xa, o don José Parada colleu tanta fama en Bouzas que era tan amigo de Javier Sensá, accionista principal de Casamar, don José Sousa, que montou despois Pescanova, e moitos outros caciques que tiñamos aquí de industriais, como era Palcárcel ou como tamén era Fadrique. Pois o que facía era, pois eso, mira, teño aquí un fillo que podías meterlo ali na tal. Entonces, él falaba con todos estes que eran do régimen do levantamento, que eran antiguos comunistas, como era Fadrique, Montenegro. Non me casa, non me entra Sousa. Sousa daquela non me... Foi no 61 cando montou Pescanova. Sousa non existía, era Fernández, Manuel Fernández. Sousa era muller. Sí, Manuel Fernández. Manuel Fernández non era de Vigo, era de Lugo, e tiña os matadeiros de Mérida. Foi cando despois trouxo os matadeiros tamén para aquí e montou Pescanova no ano 60 e colleu como home asesor a Paz Andrade, que xa estaba na FAO, experto de pesca, e foi como empezaron o congelado. No ano 60, recordo aquel primeiro barco, e cando se cortaba o Lemos, Andrade e Pambre, foran tres da mesma serie. Depois Soutomaior e Sobroso, que eran un pouco máis grandes, e un deles foi o que fixo a exploración das costas de Norteamérica, Boston, hasta baixo, o bacalao xa estaba explotado. A pota,
ficaron coa foto en Boston, e foron hasta toda a costa de Brasil, Argentina, fixeron ese descubrimento, fora PI de O que quería decir que don José Parada, aparte de ser o que inaugurou a Cruz do Castro, que ele foi presente na... No, pero aí non, que inaugurou foi o obispo. O bispo, pero ele estaba ali. Ah, estaría ali, claro. Fixo a misa. El despois, hai unha fotografía que está aquí, Sí. o día que morreu Franco, que fan aquí un acto, están todas as fuerzas vivas do momento, entre eles López Chávez, López Chávez, sí. López Chávez, aí. Bueno, López Chávez, cando no ano 77, cando se facían as misas por o generalísimo Franco ali na Santiago de Vigo, as forzas de Falange que ainda estaban presentes e tal, eu viña do Vitrasa porque deixaba a miña moza en Teix. Eu viña no Vitrasa, o Vitrasa parou ali en Santiago de Vigo. Eu mirei ás 10 da noite como salían da misa e ali cantaron o Carlos Sol. E López Chávez, o pai do pai, Juan Manuel. ali el co brazo en alto, cantando ali entre as bandeiras e os decorados que tienen ali nas escaleras de Santiago de Vigo. Espera que hai unha que cando hubo unha exposición na Casa das Artes, na planta baixa, de fotografías de Pacheco. Podías mirarlas no ordenador, pero hubo unha exposición ali. E estaba ali un conocido meu, un xornalista conocido meu, foi que me contou, entra Chávez a mirar, vai mirando, e cando mira aquela fotografía, oiga, quiten eso de inmediatamente, claro. Nadie te hizo caso. Eu estou acojonado a mirar esa, digo. Pero ese non era de Pacheco, era de Magar. De Manolo, Magar. Ainda está no libro, que se ve ali, a boca aberta. Que venía tamén a Caiza, o das motos, que vendía motos ali. Seguindo cos outros, mira, Fadrique, naquel momento, moitos entraron de falangistas porque non quedaba para remedio. Sí, era por temor tamén. Era coller o carnet. Pero Fadrique tuvo unha fábrica ejemplar. Sí, de zampón, de zampación. Empregou a xente, Alfageme tamén, miña nai traballou na de Alfageme, porque todas aquelas viudas foron traballar a Fadrique. Fadrique tiña en artística unha fábrica onde tiña casa cuna, tiña guardería, o que le chaman agora, non? E tiñan as mulleres un tempo para ir a darlle a mamar a criatura e tal, naquel tempo. Porque Masó, alá en Cangas, tiñan unha guardería e tiñan tal. Masó foi a posterior, que non foi de xa no ano 40, 41. Sí, bueno, Masó, a fábrica de Masó de Bueu, esa ten unha historia terrorífica, non? Sí, tamén. Eu digo a de Cangas, a que está abandonada. Entonces digo que Alfageme pois tamén foi unha persona que axudou cando foi o que era presidente da Sociedade de Alcabre, que era ainda incluso parente de meu pai, tamén se apellidaba Comesaña, as fillas, dúas traballaban ali xa na fábrica, e outra pois iba ao frontón a levarlle a comida e a cena, e un día que foi levarlle o almorzo xa non estaba. Entonces, claro, xa mosqueada, no, aquí non está, lo llevaron e tal, foi pola fábrica, bueno, pois contoumo a filla, bueno, a min e máis a... Eu collín varias memorias de algunha xente que despois, cando Nomes e Voces se puxo en marcha, volveuse a retomar e eu fun, acompañeinos a estas casas e volveron a decir exactamente o mesmo. Entonces, claro, salí a chorar, foi un... Alfageme colleu a muller, levas pa casa, ten un chalé ali. Sí, o chalé que está al lado. En aquel chalé hai un tiro de escaleiras que fixera o pai destas mulleres, que era carpinteiro, sei que era un carpinteiro, non? Entón despois puxo o coche para leválas pa casa. E foron pa casa, e dicía Mela. E cando chegamos ali ao Cristo, porque a carretera da Castaña, a que hoxe vai desde o Cristo hasta Roade, daquela era un camiño de carro, estreito. Entón había que subir todo pola Pardeíña, a Costa da Paca e tal. Cando chegamos ali, estaba ali a túa tía, viuda, irmán do meu pai, non? Que ali ao lado era a casa matriz do meu pai. E xa todas a chorar ali e tal, conta todo ese drama, e vamos, que Alfageme deu man, seguiron traballando ali, emplearon entonces a todas,
non hubo, bueno, son fillas de rojos a facer puñetas por aí, no, ao contrario, apoiounos, o sea que dentro de toda esta calaña, tendo mellor aínda un carné porque me llegaba máis remedio, o sea, contarme cantos militares foron a remolque e cantos militares mataron, porque a maior parte dos militares, a maior parte dos que mataron en un principio foron militares. No día 17 en África, e no día 18 Virgilio Leret, o comandante da base dali de Melilla, en todas partes, en toda España, en eses primeiros días, hubo un capitán Carreró matou o seu propio jefe aquí en Vigo, joder. En todas partes. En Coruña, ademais de militares, de comandantes e tal, mataron ao general Caridad Pita, que era un auténtico autoridade, aquel paisano, o sea, que era un militar daqueles honrados de gloria, non? En Ferrol, ademais de facer tamén unha chadeles, pero o contraalmirante Antonio Azarola Resillón tamén o cargaron, era católico. Se dase a circunstancia que moita xente desta era católica. Escribín agora, vai salir mañán na revista, falando de Berta Cácamo, do museo e tal, poño de quen era neta, non? E o avó, Darío Álvarez Limeses, médico en Tui, era católico, porque ademais era non sei que de acción católica. Pero era de izquierda republicana. Amigo. Pero hai unha cousa que tamén... Consello de Guerra fora. O que lle chaman o dedo revirado, que moitos eran de dereitas, e mellor un médico por envidias ou por negocios ou por calquer cousa acusaba a ese médico de que era republicano. Bueno, eso pasou o caso de Arbones. Arbones, por exemplo. Arbones, e quen se quedou co hospital aquí arriba, o coche tal, foi Lombardero. Sí. Que ainda se quedou co coche con él e ainda viña a jeta de pasear con o amigo co coche dele. Era un médico de dereitas e outro de dereitas, e acusou uno de esquerdas. O caso de... Hai un exemplo que este home falou antes do nome da rúa daquela... Que dixen o coche como a veces o reloj, as casas... Ese nombre... Vamos a ver... Ahora escápaseme. O nome da rúa que dá. Echegaray, sí. Martín Echegaray, que é o nome da rúa, foi un home por América, fixose rico e tal e tal. Comprara a illa de Toralla. E ali, na illa de Toralla, foi onde se montou a idea das compañías de tranvías, foi onde se fundou a compañía de tranvías. O fillo, que foi o que mataron, o fillo fusilárono, sacaron tamén do frontón a él, a dous médicos, a Ragones e máis o outro, e a este, o axustador, aquel que mataron 3 irmáns tamén, non me acordo os apellidos deles. Bueno, 7 homes, ese día mataron 7 homes, entre eles, o sea, descabezaron, non lle importaba, eles cando chegaban a determinar, pero que dicía o cura, o arzobispo ese de aí, sin piedad, non hai que ter en conta nada, hai que arrasar. Eso só dixo Mola tamén. Claro, entonces, bueno, de Mola, digo xo, cando fan todo ese escarnio, pois, bueno, pero ese nome desa rúa é do pai. Martín Echegaray. Bueno, oye, ¿tienes coche? Es que me le den. Son 150 euros. Va recogiendo. Vamos a ver, Telmo coñecía ao outro, falou menos. O outro se o foi a saludar. E a ese home non coñecía, non coñecía. Hostia. Pendiente que xa... Non te casas de ahora.